Conta a lenda que aquí, nesta cova, vivía unha bonita doncela retida por un conxuro. Cada noite de San Xoán, a rapaza de longo cabelo loiro e vestida de branco baixaba do acantilado para camiñar ata a praia, bañarse no mar e peitear o seu pelo cun peine de ouro e pedras preciosas. O que si é certo é que elixiu ben, porque desde aquí gozase dunha das mellores vistas de toda a Mariña Occidental. Escavada na rocha, a ras do chan e cuns 80 centímetros de diámetro, a entrada da cova da doncela obrigaranos a agacharnos para pasar por un túnel duns 10 metros. O seu final, a cova amplíase e xa podemos recuperar a postura e gozar coa vista que ofrece este balcón natural duns 10 metros cadrados abertos sobre os acantilados entre Punta Insua e Punta do Cabalo. Hai varias maneiras de chegar a ela. Unha delas é desde a praia de Abrela ou tamén desde o miradoiro da Insua. En calqueira caso, os sendeiros transcorren rodeados de eucaliptos, fentos e o mar, por suposto. Unha visita obrigada para quen queira gozar do extenso patrimonio natural de Viveiro.